Benvido a todo o mundo a Catapulta, a máquina para salto poético, o programa sobre poesía, pola poesía, para a poesía, do Salto Galiza, emitido nas canles de El Salto. Eu son Samuel París e hoxe temos o lujazo de que visite a Catapulta, que veña a tensar os seus mecanismos, Elena Salgueiro. Elena, benvida. Hola. Que tal? Como vai? Como vai o día? Ben, acabando. Acabando con ganas de acabalo. Entrometinme a Sí, con Catapulta, ganas de acabar. entrometeuse no teu camiño a Catapulta antes de que rematara o día, non? Sí, bueno, unha vez acabada xa me tomo o meu teciño e xa acabei o día de hoxe. E xa desconectas. Elena Salgueiro, nacida no ano 95, igual se me escapa algo, pero performer, directora escénica, poeta, coreógrafa, dramaturga, investigadora, faltame algo? No, de feito creo que sobran cousas. Sobran cousas. É que che quería preguntar, quero dicir, son moitísimas facetas as que ti activaches ao longo da tua carreira destes anos. A día de hoxe hai unha que te sintas máis vinculada, que ten máis peso que as outras? Hai algunha que agora mesmo xa te sintes desvinculada? En que punto estás agora mesmo? Pois é unha pregunta que sempre me fixen, ou sexa, dende o principio de todo, entonces nunca o tuve en claro. De feito, creo que a única coa que nunca me sentín vinculada foi precisamente de poeta. Ostras! Sí, a verdade é que sí. Pero bueno, tuve aí como unha epifanía hai unha semana, e creo que o que agora mismo que máis me define sería ou directora escénica ou profesora, pero actriz, por exemplo, xa hai moito que non fago cousas así. E poeta é como algo máis íntimo, non? Pero faime gracia que fose das primeiras cousas que me chamaron, non? Cando me presentaban por aí polas cousas. A ver, pero, o sea, como poeta podemos che definir. Igual eres poeta mal que che pese. Igual. Poeta non mo creo, non sei, ou non creo que sexa poeta o 100%, non sei, pero sí. É unha palabra como moi... Pero obra publicada, desarrollo de poesía escénica performativa, quero dicir, por que esa parte de poeta non te sintes... É culpa da poesía que non te queres vincular a ela porque diste, ese mundo quero telo lonxe, ou é algo que ti mesma non te ves ou non te sintes cómoda, amigo, con a idea de etiqueta poeta ou así? Non é incomodidade, é como... Empezaron a chamar moi nova, non? Porque, quero decir, realmente publiquei o meu libro de poesía con 16 anos. Entón, claro, que me chamasen poeta aos 16 anos, eu non mo cría, non me sentía como, non sei, non mo cría do todo. Entón, así me quedou. Pero vale, eso podes pasar os 16, pero despois co longo do tempo ganaste concursos, participaste en varios concursos de poesía, te sobra publicada en diferentes editoriais, e de feito, quero dicir, tamén colaboraste en diferentes antoloxías, eu creo que igual estou montando unha lucha contigo que non teño que manter, pero que claro, o programa é sobre poesía, quero dicir, a ver, entonces por aí Sí. podemos chegar ao acuerdo de que eres poeta para poder seguir isto, para poder mantelo. Claro, a ver, que se non os hombres temos que deixar este podcast. E despois, espera un momento. Removendo nas catacumbas de internet, se non me equivoco, non sei se sabes por onde vou ir agora, falando de ti que non te vinculabas ca poesía, pode ser que tiveras un blog que era Aquí vai de poesía? Mi madriña, sí, pero eso de hai moitísimo tempo, non sei onde escarbaches, pero Eu escarbei, estou no vendo, de feito teño aquí, o sea, si queres podemos velo, o sea, non porque xa está despublicado, pero bueno, buscando en Recovecos, basicamente, por aí, podes encontralo. Quero dicir, aí había
quer dicir, tamén unha vontade, unha querencia pola poesía. Nomeabas tamén as túas referencias, non? O sea, diferentes autores, autoras que che influenciaban, quer dicir, aí había unha querencia. Quer dicir, gustábache máis, digamos, como un achegamento lector e tamén ir probando, ou sempre fostes escéptica con eso? Fálanos dese blog, quero dicir, ese blog, por que Que xa non surge? me acordaba dese blog. É que xa non me acordaba dese blog, porque despois tuve en outro, sempre fun de eliminar as cousas, ou seja, as cousas que eu facía non me duraban así moito. Tuve en ese blog e despois tuve en outro que se chamaba Viola Olmos, que Olmos. porque Viola Olmos, porque me parecía moi literario ese nome. Despois tamén o borrei e despois creo que aínda fixen un Tumblr desas cousas Vale. que tal, pero de aquí vai de poesía, mira, que nin me acordaba. De feito, non sei nin o que teño publicado aí, nin... Pois eso debería ser cando era adolescente ou como moito en primeiro de carreira. Díjoche, 2012, 2013, 2014, creo que hai restos. Igual incluso de antes, a mellor. Pois Eu eso cheguei a era... escarbar hasta 2012, foi o que cheguei a rascar. 2012 foi en segundo bacharelato, vale. Sí. Todo encaixa, sí. Jolín, é que de feito acabo de acordar, porque en segundo bacharelato fixéronme unha entrevista na TVG e é unha entrevista que non volvín a topar, non sei se estaría por aí nese blog ou que, pero eu aí, de verdade, de feito, creo que nin a quero volver ver porque decía unhas tonterías por aí increíbles. E algo como, é que me acordo de decir algo como que a poesía era merda, non sei, eu estaba nunha época da miña vida como pseudopunk un pouco rara. Bueno, non hai que renejar do punk, non hai que renejar. Si daquela Está claro. que si pensas que a poesía era unha merda, pues as túas razóns terías, algo faría poesía. A poesía era unha merda, non, que a merda que era poesía e que podía ser Tamén, poesía, bueno, tamén, okay, é unha carretera de dous sentidos, eso a merda de poesía conecta polo mesmo lado. Falando de, por tocar o tema adolescencia e todo eso, vin en algún lado que eso non che tiña ubicado nese tal. Moreda do Courel, o sea, vivistes en Moreda do Courel, non sei se salí, como vai eso? Non, ou seja, meus pais cando era unha nena mercaron unha casa aí Vale. e bueno, sempre tratei como que era a miña aldea, pero realmente non teño familia de sangue. De corazón sí que teño, pero bueno, eso, que iba ás findes, pasaba as vacacións e teño un vínculo especial, pero non vivín aí. O pé da Devesa, da Rogueira, un dos sitios máis maravillosos de toda Galicia, senón de Europa, ou de Europa Occidental, por lo menos, tío. O sea, Sí. Entón, pasabas ali verás, e as feiras e tal, ibas para Moreda. Sí. Agora xa non tanto, pero sí, acórdome de ir coa miña veciña María, que, claro, eu era pequechiña e ela era unha señora maior e levábame por aí. Eu era a primeira vez que vía nada, porque eu non tiña aldea daquela. E levábame pois a pacer as vacas, a sachar as patacas e todo. Foi unha fortuna, verdad? Pero eso, claro, era como que se leva agora de segunda residencia, vaya, ou sexa, non... Joder, que guai. Vale, para ir centrando, bueno, non vou urjar máis nesa primeira etapa, porque xa vin que cando toquei o tema do blog aí... No, pero quero decir, é interesante, porque non me acordaba, pero digo que é unha sorpresa porque non sei que iba a topar aí. Non vou compartir ahora a pantalla, pero despois paso cando rematemos a entrevista e ti misma juzgas co paso do tempo, botas a mirar do día de hoxe. Se queres compartila agora, comparte, eu pa diante con todo, pero... Que che iba a dicir? Vale, falábamos deso, non? Performance, directora escénica, mellor que a parte de actriz e de poeta, así, que menos tal, pero dixías, non? Estou esperando a tomar o meu teíño para pechar o día. Como é un martes dunha persoa tan polifacética como a ti? Como é o día a día, digamos, como non dixo o día de hoxe por si hoxe foi un día complicado, pero quero dicir, como é a rutina, digamos, dunha persoa que ten tantas vertentes creativas? Pois é que tamén depende un pouco da tempada, non? Ou sexa,
pois unha temporada podo estar en ensaios, outra podo non estar facendo nada, dou clases polas tardes, pero quero dicir, eu, bueno, dende sempre, dende que comecei, fun unha artista proletaria, ou sexa, de feito, cando andiven vivindo en Escocia, había bueno, non era unha asociación, pero era como unha rede que de feito estendeuse por todo o Reino Unido, que era Working Class Theatre Makers, pero, a ver, eu considero que aquí toda a xente que nos dediquemos ás artes, pois somos working class, e alternamos con distintos traballos, non? Eu, pois, vai por temporadas, eu agora, pois, dou clases, pero hai un ano, por exemplo, estaba currando nun bar en verán, para forrar, entonces vai como unha montaña rusa, é dicir, de feito, eu non diría que teño unha rutina, se cadra debería tela, pero é imposible poderche dicir que é un día común no meu día a día, por así decirlo. Vale, é difícil, digamos, claro, ao non existir unha estabilidade dentro digamos, do camiño escollido, é complicado esa rutina. Non me refería tanto a rutina, non, pero eso, dentro das diferentes épocas, non, de, pois, que diste, pois, estou con ensaios, entendo que estás preparando, no caso, estar preparando unha nova unha nova pesa, unha nova obra, digamos que hai un período de tempo que se concentra moito na parte de ensaio, non? Pero despois esas partes que diste, pois estou sin facer nada, entendo que tamén é unha época na que aproveitas, digamos, para ir collendo referencias, empaparte de certas cousas ou investigar, ou como son eses períodos, digamos, que ti consideras de non estou facendo nada, pero entendo que aí tamén se che van activando eses disparadores, non, de creativos. A min o que me gusta cando non estou así con un proxecto, bueno, centrada nun proxecto, é escribir. Entonces escribo e leo. Pero tamén son unha experta procrastinadora, ou sexa, e de feito tamén pasa, creo que pasa igual na hostelería que nas artes escénicas, ou sexa, podes estar como moi a tope durante uns meses sin ningún tempo libre e logo, cando tes tempo libre, pois non fas nada. O sea, pasa todo un día e non fas absolutamente nada e miras agora e dices, xa acabou o día e non fixo absolutamente nada. Pero bueno, perder o tempo tamén está ben. Pero O que dis, por exemplo, eso, de que cando tes ese tempo libre, de que escribes moito, estamos falando de que vas a empezar a escribir para tema dramático ou simplemente toma de ideas? Como enfocas, digamos? A ver, é sobre todo unha pregunta por eu que son cartesiano cuadriculado totalmente, non? Penso nesa idea, non? Tes tantas ferramentas expresivas a túa disposición, non? Dentro das túas capacidades, que cando chega algo que queres transmitir, transformar na túa propia obra, ou que queres comunicar, ou que queres traballar con eso, ou aproximarte, ou fedellar para ver o que hai, cales son os mecanismos? Hai algo dentro de ti que xa che encamía directamente a isto vai ser unha peza performativa, isto vai ser máis movemento, isto vai ser texto escrito? Como gestionas todos eses perfis, digamos, ese carácter poliédrico que tes? Pois normalmente, quero dicir, cando se trata de escritura nunca teño nada claro, pero cando ven sendo algo, pois teño que facer unha peza de performance ou estou facendo unha obra de teatro, normalmente xa sei o que vou facer, ou ben por encargo, de que che contactan e che dicen, mira, podes facer unha performance a fin de ano, ou eu que sei, pois a obra que fixen esta de Come and Go foi hai 2 anos e xa tiña claro que quería facer unha obra de teatro, o sea, nin performance, nin nada, tiña claro que quería facer unha obra de teatro, de feito a partir dese texto de Beckett,
Pero, claro, o escribir, de feito, pois case nunca teño claro nada, e por eso acaba sendo como un laberinto sin final. De feito, eu, pois, quero dicir, o que escribo pouco publico, porque está todo aí en caixóns metafóricos, bueno, pero Digamos que tes, ao mesmo tempo vas tendo diferentes vías abertas, é dicir, hai, por exemplo, a Elena de hoxe, día 20 de febreiro de 2024, ten diferentes proxectos abertos que en algún momento retomarás ou estás buscando o eso camiño. sempre. Sempre teño unha to-do list, de feito non sei si é que non o podo evitar, de feito, ou sexa, non podo estar sin ter algo, sexa a medio prazo, a longo prazo ou a curto prazo, sempre teño algo na cabeza que facer, Esa, pero esa necesidade imperiosa de ter, non, de ter un problema, meterte nun problema creativo, digamos, buscar necesidade problemas. de ter problemas, sí, totalmente. Gústame esa frase, gústame esa frase. E que che iba a dicir? Comentastes antes, non? O tema de Escocia. Fostes a Edimburgo por temas formativos. Como é ese camiño, non? Porque eso é outra cousa que tamén quería comentar hoxe, non? Para a xente que se mova no mundo das artes performativas ou no traballo sobre o movimento, digamos, cales son as vías formativas? No teu caso, collestes fostes a Edimburgo a estudar, non sei se nos podes contar un poquinho sobre iso, despois tamén fostes a Polonia, se non me equivoco, podesme contar un pouco como foi esa, digamos, ese camiño, non sei se tanto formativo ou se non ir explorando outras cousas, non sei que nos podes contar sobre esas experiencias, vai. Claro, a ver, quen se quera dedicar ás artes escénicas, a ver, aquí en Galiza está a Escola de Arte Dramático en Vigo, e logo pois hai xente que vai a Madrid ou a Barcelona. Eu, con 17 anos, que ainda non cumplira 18, presentárame á Escola de Arte Dramático de Madrid e non me colleron. Entón, aí pensei, bueno, a ver que fago. E entón, bueno, primeiro metíme en filoloxía clásica porque encantábame o griego clásico, pero despois o darme de conta de que a mitad da carreira era latín, non puido máis, abandoneina, e metíme en filoloxía hispánica, pola literatura hispanoamericana, cando me din de conta, isto que eu, bueno, cando conto estas cosas é como que pouco planificaba eu, mi madriña, pero claro, despois o ver que había como 2 asignaturas ou algo así de hispanoamericanas, tamén deixei a carreira, despois de 2 anos estando facendo, ou sexa, sin sentido, e despois ainda me metí en filoloxía galega, e tamén a deixei, ou sexa, 3 carreiras. Non me colleron nunha carreira de teatro e deixei outras 3 carreiras de filoloxía. E aí foi como plantexarme pois que quería facer un pouco coa miña vida. E quixen marchar a Escocia, ou sexa, foi como tiña unha amizade aí tamén, miña mai fora cando me tivera. De feito, é unha anécdota curiosa porque ela estaba facendo aí o doutoramento e me tuvera e eu tiña como un pouco máis dun aniño ou algo así e aprender a camiñar aí a Escocia, en Ostras, Escocia, aprender a ostras, vale. camiñar, sí. E entón, pois nada, decidín ir por aí e empecé pois a currar, pois distintos curros de camarera, en tendas, traballei no Castelo de Edimburgo, nunha tenda de espadas, ou sexa, cosas como super Ostras, que bien. aleatorias. Como... E entonces, pois, fun aforrando e con esos cartos, pois, íbame formando, pois, iba a facer cursos a Europa, pois, fun a Polonia, a Francia, a Dinamarca, a Suecia, e, ou sexa, iba currando e facendo cursos, viaxando e facendo cursos. Estamos falando de Pois cursos que tamén son como pequenas estadías, tal, ou son cursos, digamos, de, non sei, dun ano de tal, ou como funciona, digamos, ese ecosistema formativo no mundo dramático? Como... bueno, cada quen ten un pouco o seu método, pero claro, pois poden ser como cursos intensivos,
dun día, como pode ser residencias de 2 semanas, como pode ser ao longo dun ano. Eu en Edimburgo tamén fixera danza durante un ano, me metera no college, tamén o deixei. Despois fixen tamén un curso de Shakespeare e Marlowe, na Universidade de Edimburgo. Eso non o abandonei, foi a primeira cousa, creo, na miña vida que non deixei. Ese curso. E sí, ou sexa, iba dependendo un pouco do que me anotara. E de aí, que decir, movéndote, dijo, a nivel europeo, Jorge, estou facendo preguntas que son, que decir, para persoas que formen parte do mundo do arte dramático, da expresión corporal, é algo tal, non? Pero eu son, xa che reconoce, discúlpeme, porque son bastante, eso sí que sí que mundo da poesía. Entonces, claro, que decir, como te vas enterando, digamos, que vai salindo unha cousa, ti estando en Escocia, daquela vas enterando que sale unha movida en Suecia ou en Dinamarca, que decir, digamos, polos propios círculos nos que te moves, digamos, con xente, con colegas, hai portales referencia no que vas pillando esa información, son cousas que todo o mundo sabe unha vez que tes un poquinho de interese por eso. Pois, a ver, claro, eu cando... a ver, aquí tamén en Galiza tamén fixera cursos e así, pero como moi esporádicamente. E logo en Edimburgo, claro, eu realmente era migrante, non tiña moitos contactos, entonces, claro, nos primeiros tempos eu o que facía era meterme en webs, e dicir, a ver, que quero facer? Teño 500 libras aforradas, que quero facer con elas? E entón buscaba en webs, pois, a ver, apetéceme facer algo do Instituto Grotowski, pois veña, tal. Hai algo en París? Venga, voy. Ou cosas así. E logo, pero xa despois de tempo aí, pois fun facendo contactos do mundo das artes escénicas, non da poesía realmente. E aí xa te iban como informando, pero de cursos máis ben en Edimburgo, non fora. Fora, informábame eu por internet. Vale. Outra pregunta, non? Falabas antes, non? Da working class, todos a xente que se dedica ao mundo das artes ou que ten vontade de facelo, digamos, de maneira dedicada a tempo completo. Todos somos working class, pero sabemos que ese mismo tema do poder adquisitivo é unha criba que se fai de xeito pouco natural, digamos, para a xente que se dedica ás artes, non? Sempre no mundo da música falase, non? A xente que pode ter un grupo e dedicarle todo o tempo a partir de certa idade, e xente que ten un respaldo detrás, ou xa non quero dicir xa no mundo do cinema, sabes? Que aí xa é como os custos que ten a levar adiante unha produción. Entendo que no mundo do teatro, pues, mover unha obra tamén ten que ter ese tipo de custos. Este tipo de formacións, digamos, son, digamos, asequibles, digamos, pues, para eso, xente que poda currar, facer un aforro, facer todo iso, ou hai despois outra liga que xa é como máis élite, digamos, ou non sei, como é eso? Pode... A pregunta ven por unha cousa, non? Este programa, unha rapaza, un rapaz dunha vila galega, interésalle isto, flipalle, está pipeando vídeos por internet, viu un par de actuacións cando tivo ocasión no seu concello, foi a unha cidade a ver a unha tal, interésalle isto, quere empezar a remexer aí porque algo que lle ferve dentro. A hora de coller e dicir, joder, eu quero formarme, quero saber, quero ter as ferramentas para isto, é algo que vou poder facer, ou ao final vai haber unha liña de corte que eu, por non ter iso, se pode facer. Non sei se me estou... Sí, vale, xa, sí que te pillei. A ver, claro, é que eso un pouco como todo, non? Ou seja, se tú, pois, proves dunha familia pudiente, por así decilo, pois o mellor podes te formar... Falo das artes escénicas, non? E de todo eso. Pois o mellor podes te formar en escolas privadas ou podes facer un máster de la hostia en estudos teatrales en París ou cousas así, non?
ou ben, pois, por exemplo, unha cousa que está un pouco candente é o tema das subvencións e as axudas públicas xa, ou seja, máis alá da formación dunha, cando tú queres pois facer os teus propios proxectos, pois obviamente depende de si tú tes capacidade económica ou non de facer fronte a todos eses gastos que tes que facer, non? Ou seja, si Promoción, tes... digamos, Claro, quero dicir, pero como a todo, non? Ou sexa, igual na poesía, non? Eu que sei, a xeración Nós, por exemplo, que tanto fixo polo noso país, pero ao final, claro, tiñan cartos e tiñan bibliotecas e tiñan viaxes e todo eso, pois, viña porque tiñan pasta, non? Senón, non estarían aí. Bueno, claro. con excepcións, non? Ou sexa, Manuel Antonio, que é unha figura que a mí me flipa, pois non, pero, bueno, está aí, non? Ese sesgo económico ou de clase nas artes, pois vese aínda máis exaxeradamente, non? Creo. Totalmente. O sea, escoitei falar a veces aínda non hai moito, non? A xente puña o caso do cinema, en plan de que a xente que leva loitando por sacar os proxectos adiante e ve ao seu redor xente que vai sacando unha película casi ao ano e despois diste, vale, porque esta xente heredou 5 pisos e polo que sea se dedica a ir facendo películas, non? Pero son xente que se move nun tal diferente. Claro. Sí. Ou eso. Tú, eu que sei, se eu tuvese pasta polo que fose, non? Ou sexa, polo esforzo ou por herdanza ou polo que sexa, pero se tuvese pasta, pois o mellor pois estaría na produción dunha obra, seguramente, pero a maioría, o que pasa aquí é que a maioría pois dependemos de subvencións públicas e iso pois hai xente que reixeita, non? Ou bueno, que prefire autoproducirse e tal, pero claro, a maioría dependemos deso. A nivel de viabilidade entendo que Claro, podelo facer unha vez, se che falla, xa a seguinte xa é diferente, hasta que sí, acabas saindo, digamos, do circuito e índote a sí. outras cousas. Porque, por exemplo, perdona se me estou indo moito por esta vía da viabilidade, pero por facer as cousas Sí, está ben. tangibles, non? Quer dicir, Elena ahora mesmo está na súa casa, deseña unha obra, encontra o camiño e di, vale, acabo de escribir unha obra, vai ter estas necesidades, quero dirixila, quero sacala adiante. Que fai con iso? Quer dicir, digamos que a esa parte que diste das subvencións é como un circuito, hai convocatorias xa para iso ou é un proxecto que presentas, digamos, á administración ou no caso de querer facer de autogestionalo, cal sería un pouco a vía? Xa. Claro, a ver, eu as cousas que fun facendo, non, xa profesionalmente, eran cousiñas como de pequeno formato, performance, poesía escénica e todo eso, e realmente eu o que facía era autofinanciarme, ou adiantar eu e cos cartos do caché, pois pagar os gastos que eu tuvese, pois do que fose, non, de atrezo, de vestuario, do que fose, pero eran cousas como moi humildes, non? E logo xa cando quixen facer algo como máis potente, quero decir, eu efectivamente formeime, pero non, o sea, ao chegar aquí, ao volver de Escocia aquí a Galiza, eu non sabía moi ben como funcionaba todo isto, non? Os circuitos, o das axudas públicas e todo isto. Entón, pois eu iba un pouco en bragas, non? Ou sexa, non tiña nin idea, ou sexa, sabía que necesitaba conseguir pasta, pero non sabía moi ben como, non? Ou sexa, e realmente, bueno, agora a xente, sobre todo que sae da SAD, non? Está ben formada ou xa ten pois figuras de mentoras ou mentores pois que as axudan, non, nestes temas. Que teño aquí a gata que me está... Sí, no, estaba flipando. Pero, o principio do teatro profesional galego, non?
a xente tamén pois non estaba formada para como tiña que facerse as cousas. Entonces, pois a maioría da xente desa xeración pois foise formando a medida que iba traballando. E iso foi o que fixen eu, non? Entonces, claro, eu acórdome, por exemplo, de ir con ese proxecto de Come and Go á Deputación da Coruña e decir, bueno, pois, non sei, busco financiamento, non sei canto, e como que me dixeron, a ver, nós podemos che programar, podemos che tal, pero aquí os cartos, claro, veñan cunhas convocatorias, que tú tes que presentar, pois, o proxecto, bueno, aparece no DOGA e todo isto, ou as axudas da GADIC, non? Que sempre salen como principios de ano, entonces aí vas como movéndote, non? Entonces, por un lado está o circuito das axudas públicas e por outro o circuito da programación e do que tú queres facer unha vez teñas a obra feita. E ata que punto condiciona todo iso a labor previa, a labor creativa? Entendo que unha xa non se pon na idea de vou facer unha produción con 5.000 persoas bailando ao mesmo tempo, unha orquesta en directo, iluminación, non sei, esa parte entendo que é a parte condicionada, e incluso che digo o contrario, unha vez que conoces esas posibilidades, digamos, a subvencionar, quero dicir, ver un pouco como son as convocatorias, a posteriori tamén che condiciona, digamos, a hora de crear, quero dicir, unha vez que dis, vale, pódese facer hasta aquí, pois isto encaixaría con este proxecto como o que falábamos antes, non? Esas cousas que tes no caixón diste tal, como influencia, digamos, a parte da produción, elevar as cousas á realidade a parte previa creativa? Pois un montón, claro, é que un montonazo, por non dicir que é o condicionante máximo, non? Ou sexa, tú cartesiano, eu marxista, ou sexa, que todo é economía, entonces, claro, levar adiante un proxecto dunhas características ou outras depende da pasta que che dean ou da pasta que teñas tú ou o que sexa. E sí, se non a consigues, pois facelo ou non? É que estaba pensando porque con isto do tema das axudas públicas e así, houbo, bueno, aí unhas semanas houbo unhas xornadas de comercio sostible na Xentalla e aí era unha palestra sobre estaba o Leo, a Reme Cajoná, estaba un rapazo Novas e estaba xente da editorial Anarquista Ardora. Entón estaban falando pois un pouco do tema tamén das subvencións públicas e claro, igual que nas artes escénicas, pois no activismo, non? Nas asociacións e cousas así, realmente tú tes que tomar a decisión de se queres, porque son cartos nosos, son cartos públicos, entonces eu teño dereito como artista, como axente cultural deste país, teño dereito a non pagarme eu as cousas, porque estou ofrecendo cultura para o país. O seja, eso ten que ser subvencionable, obviamente. Pero eso te condiciona un montón. Non tes liberdade para crear como quixeras. Entonces hai tamén como... A propia convocatoria xa ven estipulada con unha serie de condicionantes que che abra un camiño, non? E entonces, claro, unha rapaza da CUT decía que é que un melón que abrir, ou seja, porque por un lado está ben e deberíamos gozar das subvencións públicas, pero por outro, como estar totalmente encorsetada. Ou, por exemplo, nas axudas da GADIC, hai axudas de nova creación e vai por puntos. Entonces, o teu proxecto, ou seja, realmente, a calidade do teu proxecto, a calidade artística conta moi pouco, creo que o 30%. O resto da puntuación é cousas como a tua experiencia, bueno, o currículum da xente, axudas de nova creación, ou seja, que se supón que ten que axudar a artistas e a compañías que están empezando, ou seja, hai cousas que non teñen sentido nas institucións públicas, a verdad. Claro, que ao final, cando fas temas de... Joder, é que cando metes burocracia por medio, ao final
hai unha parte que é janar quen sepa cubrir a instancia correspondiente para sacalo da mellor forma, que ao final é saber nese punto moverte na linguaxe que eles queren recibir ou queren escoitar, e saber vender ese peixe, non? Dije, saber colocar o tema, claro. Sí. Unha pregunta, dentro de estou che preguntando todo o circuito, non sei, igual pensas que quero montar aquí unha hora ou algo, pero como é o circuito, digamos, o sea, o circuito que Elena manexa sería o circuito Galicia ou, quer dizer, ti tes feito xa performance en máis países, en máis sitios, está este condicionante, non, que falas da administración aquí, pero é o mesmo en outros sitios ou ti cando creas pensas para Galicia, pensas para o público, para o noso público ou xa o visualizas de outro xeito, non? Eu póñome no caso da poesía. Eu escribo poesía en galego. Sei que vou chegar a xente, por iso os referentes cos que xogo xa xogo con outro tipo de enfoque, non? Pero a nivel de algo moito máis amplio, como pode ser a expresión dramática, non sei, é algo que tes en conta tamén a hora de crear ou en donde te consideras inmersa, digamos? Que se crees que te moves. A ver, obviamente aquí, a ver, é que é outro melón, non? Porque realmente, eu que sei, na poesía, por exemplo, ou seja, si vamos por capas, pero eso, que na poesía realmente, quero dicir, é un traballo lingüístico, non? Entonces, aí sí que como que non dá a ver como me explico. Eu obviamente escribo en galego, eu vou escribir sempre en galego, nunca vou escribir en español, non? Entonces, aí está onde quero estar. Que pasa? Que no teatro é un pouco máis complicado, non? Pois porque, eu que sei, podes decidir, por exemplo, ir a Madrid cunha obra en galego ou podes ir o sea, traducíndote ao castelán e iso, pois, por exemplo, tamén houve un debate co Centro Dramático Galego porque, claro, o Teatro Nacional, chamase Centro Dramático Galego, pero realmente é Teatro Nacional, non? Da Galiza, non? E foron, non sei a que sitio, a verdad, de España, a un festival, e fixeron a obra en castelán, ou seja, traduciron. Entonces aí como que se creou un debate. E o debate de sempre, quero dicir, o de si o teatro galego é teatro feito en galego ou teatro feito na Galiza. Entón, a ver, quero dicir, eu o teño claro, pero hai xente que non. A min encantaríame poder vivir do meu aquí e de feito, pois, foi cara onde me estiven direccionando, non? Pero é moi complicado e hai bastante xente que marcha ou que vive aquí pero curra fora, curra moito en Cataluña ou en espacios de Madrid. Eu, claro, o meu sitio está aquí, pero non sei que vai pasar, a verdad. Se che son sincera, non sei nin que vai pasar o ano que ven. Entón, E fora dos circuitos, complicado. digamos, de entendendo que te sientes partícipe do circuito galego, que te dirixes a él e que tes a vontade de loitar por facelo viable aquí, como é a comunidade? Quer dicir, volvo ao caso, non? Eu conoso como é o mundo da música en galego, non? Por anos que estuven tocando en grupos e tal. Conoso minimamente, porque, bueno, hai círculos que a veces nin se tocan, non? Dentro da literatura galega, da poesía galega. Como é o mundo, digamos, das artes dramáticas performativas? Como é eso? Existen vínculos de amizade? Existen enemizades? Ou cada un fai a loita polo seu lado? Ou hai vontade de ti estás facendo isto, tío, eu estou facendo isto, por que non facemos isto entre todos? Non sei, como funciona ese mundo? A ver, supoño que, a ver, sí, ou sexa, hai moita amizade, moito de networking e esas cousas, non? Ou sexa, claro, a min faime, non sei, pareceme curioso porque, a ver,
móvome por eses círculos, pero non demasiado, quero decir, ou bastante polas marxes, ou eu que sei, pois en entregas de premios ou cousas así, pois non adoito ir a esas cousas e tal. Sí que teño máis vínculos no mundo das artes performativas, non? Ou do movemento, máis que no teatro tradicional e así. Pero claro, eu teño moitas amizades tamén pois do ámbito da poesía e ves como distintas cousas, non? Ou sexa, como que Estás pensando algo, funcionan un pouco de maneira. Elena, estás pensando algo, non o queres dicir, estás vendo como Estou vendo como poño, non? Non, que va, ou sexa, funcionan distinto. Eu quizáis me sinto máis cómoda no mundo da poesía, ves? Ou sexa, non podo decir o mellor que me sinto máis cómoda sendo poeta, non sei. Pero creo que ao final todo funciona un pouco igual, sexa no mundo das artes como sexa nas oficinas ou ao final sempre hai moita endogamia, sempre hai moita sempre funciona moito con cousas de contactos, amizades e cousas así, ao final todo funciona un pouco así, sin que teña que ser artístico, pero bueno. Sí. Non sei por que non sei que esperaba tampouco esa pregunta, porque máis ou menos ao final sempre o mismo. Claro, a ver, que cotilleos nin tal non vou contar, así que No, tampouco é o que buscaba. xa, Bueno, pero creo que non sei moi ben como focar a pregunta. Bueno, quero dar as gracias, creo que Nudo Media nos acaba de facer aquí acaban de traer a xente, non sei se fixeron unha raíz, porque desde a plataforma que temos eu non podo chegar a velo, pero bueno, gracias a todo o mundo que está seguindo agora mesmo a conversa en directo, gracias a todos por pasarvos por aquí, sempre un prazer. E despois estamos falando do tema do traballo, non? De todas esas patas, non? Que comentamos, non? O tema das moitas gracias, Nudo Media, así que está confirmando que fixeron un raid, moitas gracias. Estamos falando, non, do tema do traballo, das diferentes patas que ten, non? Cal é a parte que máis che gusta? Quero dicir, ti fas dirección escénica, fas creación, fas digamos, toda a parte do proceso, non? Cal é a parte que máis disfrutas? A parte previa, a parte do momento en directo cando se está desenvolvendo unha peza, a parte de despois e pensar, joder, acabo de facelo, este foi moi chulo, ou xa estás pensando no seguinte. Cal é a parte así do teu chollo, digamos, que máis che mola? Eu creo que a de cavilar, ou sexa, de cociñar todo ata que estea casi no punto de ebullición, non? Ou sexa, na parte de idear, creo, na parte do principio de todo. A ver, gústame todo un pouco, quero decir, cando ensaio disfruto moitísimo, pero tamén depende moitísimo da carga mental que teñas, da xente que sexas, se traballas unha persoa solo. Se eu traballo sola pareceme un coñazo, non me gusta. Se é máis xente, adoro ensaiar con xente ou atoparme coas compañeiras, falar, crear, pero sobre todo a parte do principio. A parte da produción non me gusta nada, estrésame un montón, eso non é pa min. E logo, como a semana antes de estrear, sufro, digo, por que estou facendo isto e non son profesora de la ESO ou algo así. Os 10 minutos antes non sei, quérome tirar por un barranco e logo cando chegan os aplausos salgo do estado de shock e digo, no, sí, en realidad sí que quero facer isto. E volta a empezar, é un ciclo sin final. Un ciclo sin fin. Joder, fai moita gracia que dixas eso, o de que antes, xusto antes de empezar, dis para que me metí en isto. Isto é unha anécdota que demostra a que estás diante dunha persoa que non ten nin idea de nada. Que era cando íbamos cos diferentes grupos nos que estuve, cada vez que íbamos a tocar a un sitio, a un jarito,
levábamos, empezábamos a descargar amplis, proba de son e todo eso, pero sobre todo que a parte de carga e descarga, eso era moi habitual cando estábamos subindo cosas de amplis que pesan 40, 50 kilos ao escenario e dixíamos, joder, tínhamos que dedicarnos ao teatro e simplemente subir aquí e facer a Juan Historia porque así non teníamos que andar cargando e descargando, pero claro, é unha forma de obviar totalmente todo o que hai detrás e pensar tal. Pero sempre dixíamos eso, en plan de, joder, tínhamos que facer algo máis suave, digamos, a nivel de logística, sabes? Pero bueno, tamén era... Despois o que distí, claro, ao final... Oye, pues, claro, iba a te dir tamén que unha parte que tamén me gusta moito, e fíjate porque é rarísimo, é recoller despois, xa, quero dicir, cando te queres ir tomar unhas cañas ou que sexa e tes que recoller, é como, buah, que coñazo, todo berenjenal e tal. Pero unha cosa que me gusta moito, o tema de feito, hai uns anos pensaba, o mellor gustaríame ser técnica ou algo así, porque sempre me gustou moito, e xa dende pequena, porque meu pai era director da compañía universitaria, entón eu de pequena axudaba a recoller as actrices cando facían obras e tal. E é unha cosa que sempre me gustou, o tema de, sabes, de cargar as cousas, de tal, de recoller, de traballar coas mans, de cargar peso, tal, ou seja, todo o contrario co que estás dicindo ti, en realidad, pero é unha cosa como que me molaba bastante, a verdad. Eu creo que o titular vai ser, ao final vai ser que che gustan os problemas, gustanche os líos, gustache o contacto, o dolor, que tire do nervio muscular, que gustache... A verdad. Sí. Unha pregunta, ahora que falas, non? No, pero tamén porque era un traballo en grupo ou quero decir, sí, porque sempre estás con alguén recollendo, non? É como, a ver, cando facía cousas así de poesía que só tiña que cargar con un atril ou o que fose, é como, vale, entro, fago e salgo, pero cando hai que recoller e hai cousas, sempre hai xente polo medio, bromeas, despois te vas con as cañas, que é unha putada, sí, dá pereza tamén, pero no fondo mola ese sentimento aí de... Sí, de formar parte dun clan ou de algo, non? Digamos, de algo que se move, dun grupo, sí. E vais preguntar, non? Polo tema este do que falamos, no? Do directo, desa sensación de eses nervios previos, ese acabar final, ese aplauso e dicir, joder, vale, isto ten sentido, vou a meter na siguiente, non? Ese o que ti creas, non? Digamos, sentándonos na parte de escena, é necesariamente... non vou dicir unha tontería, pero bueno, é necesariamente presencial, necesariamente físico, é o aquí e agora, non? Eso, a hora de crear, como che afecta? É dicir, incluso a hora de performar, está presente, digamos, as miradas das persoas que che ven no directo según o que vas facendo, ou incluso a parte previa, esa sabes, unha cousa é escribir unha obra, eu escribo un poema, meto nun libro, mando, e non estou no momento no que esas persoas o perciben, co cual hai unha desconexión, hai unha distancia, non? Salvo que vai a recitar e vexa, pero xa fago unha selección sobre os meus textos, xa non é todo, non é unha obra completa. Ti no teu caso son obras completas cos que conectas con público que está presente diante túa. Eso afecta, digamos, a hora da toma de decisións, a hora creativa? Sí, pero quero decir, ou, por exemplo, ti cando escribes poesía non pensas absolutamente nada, ou seja, que se vai ler. Escribes 100% para ti ou non pensas que se vai ler nalgún momento? Penso que se vai ler, penso nas demandas, entonces a veces pues cambio a cousiña, sí que a cambio, pero sí que a penso e afectame, non? Pero de feito unha loita, estou falando de min agora tal, pero sí que unha loita interna que teño de intentar escribir máis para min, para mostrar eso máis, sabes, porque si que a veces o feedback que che vai dando a xente
sí que tamén despois ao final acaba che condicionando na túa voz. É unha parte de equilibrio complicada, non? Polo menos para min a hora de escribir. Non sei si eres capaz de equilibrar, digamos, esas partes con algo que vas a ter o feedback en directo, que era un pouco polo que iba. É que é o que tú dices, ou seja, é un pouco unha cuestión de equilibrio. É como o tema este de si, como era? Si unha árbore cae e ninguén No medio do bosque non hai nadie para escoitala, si fai ruido ou non fai ruido, non? Si fai ruido ou non. Quero decir, na poesía ou nas artes escénicas da igual, porque aínda que tú na poesía non estés aí para estar nese bucle de retroalimentación, ao final sempre está o outro aí, non? Ou seja, pode ser máis difuminado ou pode ser super presente, non? Pero ao final sempre está aí, claro. Hai xente que escribe e nunca amosa o que escribe, non? Eu, cando fago cousas, de feito, pensando en poñelas en escena, penso moi pouco en como se vai recibir ou se importa como se reciba. Penso, de feito, o mínimo é necesario. Sin embargo, cando escribo, eu creo que é por unha cousa un pouco de inseguridade, quero decir, atópome máis cómoda facendo cousas pensando no público, como que estou máis segura do que estou facendo que non escribindo, porque escribindo é moi doado, non? Escribir para ti mesma e non tes ningún tipo de filtro e iso que estás facendo é honesto 100%. Pero por que a xente quere publicar? Porque escribir é moi fácil e queda aí e punto. Por que a cantidad de xente que publica quere publicar? É por ese feedback, non? E aí é cando entran os problemas. Aí, por exemplo, si que non son amante dos problemas. Aí non sei moi ben como facer. Pero cando é para facer en escena, como estou tan segura que o que fago é 100% o que quero facer e a min me gusta e que me dá igual que a xente non lle guste. E claro, é dicir, aí hai problemas, pois, outra vez, os problemas, pois, de si queres vivir deso. O mellor sí que tes que pensar un pouco de cara ao mercantilismo, de cara a como queres ofrecer ese produto, non esa obra, ese produto. Pero eu sí que me atopo cómoda e incluso sí que me teño metido en algún berenjenal. Non me denunciaron nin nada. Aí tamén son como a ti, prefiro estar, cos pés na terra, pero si non, intento que non me influencie demasiado. Pero sempre hai que ser honestas cunha mesma. Facemos as cousas para que se escoitan, para que se lean ou para que se vexan. Se ao final é comunicación, quero dicir, o sea, polo menos un dos motivos é eso, non? Chegar a outra persoa, non a audiencia, sino a esas personiñas individuais que se interesan, non? Por exemplo, no meu caso sí que o feito, non, que comentabas, o de escribir, é pola parte de ter algo publicado, pero tamén por sumar a algo que ti recibistes, non? Porque che gusta, non? Non sei como explicarlo. Isto escoitara yo a alguén, creo que comentara Miguel de Ataque Escampe nunhas charlas sobre música galega e dicía un dos motivos a día de hoxe para nese momento da auxe de internet na que a música podía gravarse, subirse a YouTube ou a distintas plataformas e non tiñas por que pasar polo proceso de produción dun disco. El dicía, non, esa parte de joder, pero tamén é unha forma de sumar a algo que é a música en galego que eu recibín, eu fago algo, volvo a volcalo aí e de aí van vir máis cousas, non? Quero dicir, eu aporto a miña voz a unha... É como sumar algo, digamos, á marea, non? De dicir, bueno, pois eu lín Ronsells, lín a Lois Pereiro, lín a Lupe Gómez, lín a todo iso, e vou a facer, non dixo que... Non dixo de poñerse na mesma liga nin nada deso, non estou falando de niveles nin nada, senón dicir, joder, pois eu poño isto, tío. Eu creo que se alguén como a min lee isto, que falábamos deso, ese rapaz, esa rapaza que lee isto, vai dicir, joder, pois que guai, eu vou intentar facer algo similar, ou o contrario, non? Vai dicir,
joder, eso para que faga este momia, fago eu tamén. Vou a sumar eu a miña voz, e se isto se pode facer, por que non seguir facendo, non? Que ao final tamén é a parte bonita, non? Do que é unha cultura, non? Sumar para que veña outra xente detrás e poña tamén a súa visión, da que sexa totalmente oposta a túa ou que a continúe. Non sei, se eso tamén no mundo das artes escénicas ou da poesía performativa ou tal, se tamén te sintes partícipe deso. É que é o que tú dices un pouco, ou sexa, o tema da comunicación, a ver, ese concepto é como moi problemático, non? Ou sexa, É tramposo. é tramposo, sí, pero bueno, sí, unha conversación, pode haber miles de conversacións ou conversacións solo coa mirada ou co tacto, ou sexa, non ten por que ser sempre falando ou non tes por que comunicar algo, non? Ou sexa, pero nese sentido sí que me gusta pensar que o que dices tú, non? Ou sexa, xa non a nivel de xeracións que tamén, pero tú estás conversando continuamente. Ou por exemplo, cando lees a autoras que xa están mortas ou cando citas ou cando estás entrando nunha conversación sempre. E claro, tú o formar parte, o saír da túa burbulla, pois estás conversando e a xente te escoita e entonces gracias a eso tú tamén podes evoluir como artista, se non é imposible, ou seja, non existimos solas e sin esas conversacións nós tampouco poderíamos facer moito, verdad? Entón, é interesante. Por exemplo, no tema este de que falabas, non? De esa honestidade que afrontas o proceso creativo e todos estes proxectos que falabas antes, non? De ter no caixón, que sintes máis? Que estás buscando, que decir, que tes unha pista e vas buscando ou vas te encontrando cousas? Conviven ambas facetas, digamos, en ti como creadora, incluso na parte, digamos, xa máis física, hai non, o sea, vexo performance túas e vexo esa idea do movimento e digo, joder, a mí pareceme tan orgánico, tan natural, que me parece algo que máis que xurde, que máis pareceme máis que ven que vas. Non sei se me estou explicando. Que bonito! Encántame. Non sei. Pero como sintes ti? Claro, porque unha cosa é a posesión de un jañán como a mí, pero outra cosa é como vives ti, claro. Jolín, pois o de que veñen máis que vas gustoume. Pois tamén como que supoño que hai un certo equilibrio, pero ao final, quero decir, eu que sei, pois, por exemplo, co de Come and Go, eu quería facer un texto de Beckett. Entonces, sí que andaba buscando, pero ao final, pola pouca experiencia que teño, ao final son as cousas que che veñen as que pagan a pena, non as que buscas tú. Aí pode haber un feliz encontro que é que tú buscas algo e ese algo acepta vir a ti, entonces xa xenial, non? Pero ás veces te emperras con que unha cousa salga ou atopar unha cousa e son eses momentos, non? Eu cando, de novo, non na escritura, porque na escritura eu emperrome moitísimo en buscar e, de feito, é un problema, debería relaxar un pouco, pero coas artes escénicas sí que me pasa que eu falo de flashes, de que chegan flashes. Entonces, eu non o decido, parece moi místico, pero chegan imaxes ao meu cerebro e entonces eu simplemente as reproduzo. Son flashes ou intuicións. Entón, podemos ver aquí, este é un dos teasers da obra, quen estea vendo ahora en directo pode ver o teaser de Come and Go. Que sei outra tamén che quero falar. Como conviven a parte o teu é necesariamente presencial, necesariamente físico, efímero por definición. Como convive iso ca parte, digamos, de fixalo, co audiovisual? Cal é a túa relación co audiovisual? Sinteste cómoda con estes momentos de fixar, cos video performance, ou cos videopoemas, ou é algo que fasa ao teu pesar, digamos? Pois empezou así, facía un pouco o meu pesar, porque
Ou seja, eu as primeiras cousas que fixen non nin me molestei en fotografialas, nin gravalas en vídeo, nin quería eso, parecíame xa che digo, tiña unha vena un pouco, non sei si puncarra ou anti todo, pero era un pouco así, non? De feito, non quería que o fixeran, porque era como, está en contra da ontoloxía da performance e non sei que. E logo, claro, aprendín que tes que xogar un pouco as cartas, o mellor non xogalo todo, pero tes que abrirte un pouco a mente. Entón, pois agora aceptei que as cousas van así e ben. O que pasa é que gustoume a pregunta porque pensaba que iba a ir por outro xeito, ou seja, pensaba que iba a ir como o do efímero e así da performance e do teatro e todo coa escritura ou a relación co guión ou tal, non? Pero, claro, o audiovisual é eso tamén, ou seja, na teoría da performance, pois hai liñas que dicen que precisamente porque a performance é algo que ten que morrer no momento en que se está realizando, non? O sea, ten que morrer cando nace, pois que a grabación é pois ser traidora a eso. Corrompelo, digamos, ao final extraelo do momento para sacalo a un contexto no que non foi creada, non? Un pouco, Claro, sí. claro. Eu estou de acordo, pero penso tamén que xa se poden abrir outros rexistros e outros xéneros, non? Por exemplo, xa está o cine teatro ou a video performance, non? Entón, tamén hai que saber para o que unha está facendo as cousas. Ou, por exemplo, si pois hai uns meses fixo unha performance cunha compañeira, Masako Hattori, e foi tan bonito que menos mal que non o gravaron. O sea, foi tan intenso e tan, bueno, foi moi íntimo. Entonces, xusto eso non se gravou, esa performance. Sacaron algunhas fotos, pero esas fotos non teñen absolutamente nada que ver co que pasou na realidad. E a min eso sí que me gusta que quede aí. Sí. Totalmente, totalmente. De feito, joder, é que como son as cousas, non? No fondo, as cousas bonitas, as cousas boas, seguramente non están gravadas, non sei, da súa forma. Sí. A ver, pero quero decir, Sí. depende, non? Ou sexa, a ver, así un pouco de coña, pero eu teño moitos problemas de memoria e ás veces gravo cousas, e menos mal que as gravo, porque senón, pois me olvido delas. Sí, incluso para revisalas ou para poder, non, o sea, Sí. por ter ese background, digamos, propio dos materiales Si, a modo creados. de diario ou algo así, non Sí, sei. claro. Hai un equilibrio para todo, entonces non podes estar continuamente intentando recordalo, ou sexa, como a palabra inglesa, non? De record, ou sexa, de gravar, Sí, intentando claro, recordar, claro. pero tampouco está mal querer fixar unhas cousas, non? Non sei, hai un baile. Hai un baile curioso. É unha cousa, diferentes disciplinas, diferentes propostas, non? Entendo que para cada unha vas investigando, vas encontrando mecanismos de traballo. Ao largo do tempo, crees que teñen variado a túa forma de, pois a hora de afrontar a escrita, que as ferramentas que tes, digamos, da parte escénica tamén se ve afectada a túa escrita, digamos, poética por ela, ou non sei, como foi evoluindo, digamos, os teus procesos de traballo ao largo do tempo con este usar ou todas estas ferramentas, todas estas disciplinas nas que te manexas? Podes A ver, dicirme, Samuel, mira, podes dicirme. estou pensando porque, jolín, fas boas preguntas e ás veces pois non me plantexei eso nunca, non? Entón teño que pensalo. Pero, a ver, sí que é verdade que antes como que como eran performance ou chamáballes pois poemas escénicos ou poemas performativos, era como moi híbrido. Entonces,
aí as barreiras como que se difuminaban bastante e se retroalimentaba todo un pouco todo. Entonces, pois, o mellor escribía un poema e ese poema, pois, era, acababa sendo a partitura dunha performance e acababa aí, non? Ou sexa, ou ao revés, unha partitura con indicacións incluso de espazo ou con puntos direccionais, acaba sendo un poema, todo acaba como uníndose moito. E agora o que vexo é que xa supoño que por certo afán meu de aclararme, non? Ou de intentar identificarme máis por un camiño ou por outro, porque senón a cabeza explota, pois como que fun afincando máis as cousas, separando máis as cousas. Ou sexa, pois se fago a obra esta de Beckett, pois que sexa máis tirando o territorio escénico, e se escribo un libro de poesía, pois que sexa así, non? Se cadra como que me formalicei un pouco. Foi todo indo para o rejo, digamos, foi indo para... Sí, Tengo fora, unha gracias. pregunta, Elena, que non che quero roubar moito tempo, aparte estou aquí facendo unhas preguntas que estás ti en plan, por favor, chaval, déxame vivir. No, poderíache preguntar eu tamén a ti, ou sexa, No, xa me preguntaste, xa me preguntaste no seu momento. Pero que, mira, quería che preguntar simplemente dúas cousiñas para ir rematando, que por certo, non o dixen antes, na caixa, por lo menos na de YouTube está, non sei se en Twitch o mesmo, está o enderezo da túa web na que a xente, poño aquí tamén, elenasalgueiro.com, na que a xente pode seguir a túa obra, ver o teu extenso currículum, o no que estás, están tamén os links ás túas redes, está o teu Vimeo, para que a xente poda botarlle un ollo máis detidamente a túa obra. É unha web que é unha cuca de web, unha cousa que se agradece moito cando desinterese nunha persoa que teña ese traballo, digamos, de poñer as cousas ben ordenadiñas e ben tal, elenasalgueira.com, para se está alguén escoitando ahora mismo o podcast, que isto tamén sería como podcast, elenasalgueira.com. E quería preguntarche dúas cousiñas para ir rematando. Toda esta carreira andada, que consellos lle darías a alguén que está comezando, digamos, pero non sobre as cousas que sean, non sobre a parte de crear, todo o que non sexa crear. Quero dicir, que consello dirías, digamos, o de actitude ou de enfoque, ou eso, para unha persona que está comezando a dar os seus primeiros pasos? A nivel xeral, non? Ou sexa artístico ou sí. O que queiras, un consello que dirías ti, joder, ojalá, cando empecé a dar os meus primeiros pasos, alguén me collera polo ombreiro e me dixera, mira, Elena, isto, máis isto. Xa. Pois non, supoño que o primeiro, o sea, para min o principal é non depender, o que falábamos antes, non depender da mirada allea. E amigarse coa idea do fracaso, ou sexa, que o que fas tú importa e ten valor porque o fas tú e porque así é como queres facelo. No momento en que te condiciona a mirada do outro ou as pegadas anteriores ou do que se estea facendo nese momento, intentas imitar estilos ou o que fose, se xa non eres tú, aí, claro, aí entras en aparatos que xa non dependen de ti, non? Vas te deixando levar un pouco pola corrente. Pero si tú fas as cousas que che gustan, dá igual que non che programen, dá igual que non che publiquen, dá igual que non gañes premios, dá igual que a xente lle pareza unha merda que fas. Sigue para adiante. O principal é seguir para adiante e cantas máis veces te callas, outras tantas que subes. Porque total nada é tan importante. E o importante é que tú estés contenta co que fagas tú. Totalmente. Vou poñer isto a estas declaracións, vou poñer un marquiño que a xente poda disfrutalo todos os días porque, vamos, suscribo 100% o que comentas. Bueno, por eso foi por moita xente que, eu que sei, eu teño chorado, eu teño pasado putas cada vez que non me programaban en sitios ou que fose. Quero decir, é jodido dedicarse a isto, sobre todo se te queres dedicar a isto e non, pois, eu que sei, non sei, pero
e ás veces costa seguir para adiante, tirar para adiante ou non deixarte influir pola opinión do resto, porque ao final a arte é eso, para un pouco para o resto tamén. Pero ás veces desfaleces ou queres, tiralo todo pola borda, ou tomarte un descanso, pero é eso, sexa, o máis importante é dicir a verdade, e xa está. Sí, Totalmente. sí. Totalmente. E despois outra cousa, que é tamén contextualizar ou polo menos darlle o significado realmente á idea de fracaso, non? A veces pensamos no fracaso como que ven de fora, pero o único fracaso que creo que podes ter como creadora, como creador, é casi contigo mismo, sabes? Quer dicir, de dicir, bueno, pois isto non saliu como quería eu, ou isto non o fixen, porque dis tipos, deixei-me influenciar por unha corrente, ou non lle metín o traballo que quería, ou ao final o resultado, que eso é o que che axuda a crecer, pero que se ao final eso, a vender entradas, vender libros, conseguir likes, que se xa é como la nada, pois ao final eso non é un fracaso, non? E despois, Sí. outra... Estou xa divagando, madre mía, que cousa, tío. Mira, coméntanos aquí, Ricardo Mena, eso es, si te gusta la actividad que da sentido a tu vida, que no tiene sentido absoluto universal, has triunfado. Es el gran éxito, hacer lo que da sentido a tu vida, lo que te gusta como plenitud. Totalmente, Ricardo, gracias polo comentario. Unha pregunta, Elena, e con isto xa che xuro que che deixo ir. Pregunta, volvemos, martes 20 de febreiro de 2024. En que andas? Estás xa neses caixóns ahora mismo? Hoxe foi un día en que che pillamos preparando algunha cousa? Hai algún proxecto no que xa tes aí que andas debullando? Si non queres contar, porque tamén sería lícito, non sei, si andas, digamos, con que andas flipada últimamente? Hai algunha cousa que descubriras? Tes algún referente últimamente así que dixeras, joder, pois justo estou lendo isto, descubrí tal artista, non sei, como... Cal é a Elena de agora mesmo, fotografía do momento? Pois a ver, ou sexa, próximamente non teño nada fijado, ningunha función ou ningún bolo, por eso che decía antes que como non teño nada que publicitar realmente, pero claro, andar flipada sempre ando flipada con algo, non? Ou sexa, é imposible non andar flipada con algo. Entón, estou bastante ilusionada e contenta porque ando, bueno, co artista esta que che comentara, que fixemos unha cousiña hai uns meses con Masako, pois andamos aí a voltas a ver que si facer algo xuntas, con outras artistas, con todo o tema relacionado coa escritura e o movemento. Entonces, pois, facer algo con ela, ando investigando, o mellor para escribir un libro, ou sexa, todo coa calma. Agora non estou estresada. Vale, Nada. perfecto. Pois entonces volvo a recomendarlle a xente elenasalgueira.com, que é elenasalgueiro.com, que che siga aí un pouco a pista, porque se sale algo, pois estará por aí, volvo a repetir, están as túas redes, que a xente que che siga a actualidade, porque pinta ben que poden salir cousiñas novas por aí. Elena, moitísimas gracias polo teu tempo, por permitirnos acercarnos a un mundo que, como é o meu caso, é un mundo que non teño un contacto constante nin puntual, sinto-me así un pouco peixe fora da auga. Moitísimas gracias porque o explicaste de unha maneira maravillosa, e creo que, joder, que para empezar, que teño ganas de poder, que podamos coincidir en directo, poder verche. Sí. Nada, reiterarche o agradecemento, gracias por pasarte hoxe por aquí. E, bueno, pois gracias a ti, porque a verdade, xa cho contaba, estaba como un pouco nerviosa, pensar 1 hora e pico falando destas cousas, dábame como ansiedade, pero bueno, fixéchesme sentir moi cómoda e foi moi interesante, a verdade, falar destas cousas. Foi moi fluido, mira, dinche por aquí un dos comentarios, moi boa conversa, moitas grazas a todo o mundo que o seguiu ahora no directo. Se alguén o vai ver despois, pois que tamén lle agradecemos que o escoite, sexa no podcast, sexa a través do vídeo que vai quedar na canle de YouTube. Recordade a xente que se suscriba ao Salto, que isto estamos aquí de palicando e tal, pero isto é gracias a xente do Salto e des ao salto.gal, aí tendes máis contidos, tendes outros, hai tamén novos materiais, novos podcasts, novos vídeos, seguide un pouco a actualidade a través de aí.
Pola miña parte, nada máis, despedirte, Elena, convidarvos ao programa que isto non o facía antes, pero bueno, facer xa, porque bueno, xa temos pechada a próxima data, sería o 11 de marzo, volvemos aos luns, teremos de persoa convidada Samuel Merino, Pompa e Boato, e virá por aquí, falaremos tamén de poesía, de todas as historias nas que está metido, e de novo, Elena, moitísimas gracias a todo o mundo que estivo por aquí, vémonos na próxima. Un saludo. Gracias. Chao, chao.